Pois xa vedes, aquí estou no planto de bamboleo que hoxe está baleiro porque non temos programa, pero aquí traballamos toda a semana para que o produto final chegue ás vosas casas os sábados pola noite. Unha das cousas que facemos, que non se ve diante das cámaras, e esas cousas que facemos durante a semana para preparar o programa é, por exemplo, buscar xente para a sección Déixate de WhatsApp, unha das seccións importantes do programa onde buscamos xente que queira sorprender a un ser querido, a un familiar, a súa parella, e hai un traballo moi importante detrás de moitos departamentos que están buscando por Galicia, recabando información para atopar eses casos, plantexar as situacións en como sorprender a esas persoas, gravar os vídeos, editalos, montalos para que logo se vexan aquí no plató e logo, pois, bueno, que é como un pequeno puzzle que conseguimos que encaixe logo unha vez aquí no programa, non? Traer esas persoas aquí a ese sofá donde suceden cousas máxicas e sorprendentes, dende logo, pois, emotivas, divertidas, é unha das cousas que, claro, a priori non se aprecia diante das cámaras porque parece que isto xurde así de xeito espontáneo, pero, como os decía, pois hai moita xente que traballa arreo buscando a xente, indo a gravar os vídeos, montando, preparando as sorpresas para que logo aquí no plató saia todo perfecto.